La firma que esta mañana estampaban Medio Ambiente y Unión Fenosa tendrá consecuencias directas, especialmente para los vecinos de Parada do Sil y de Cortegada. Los primeros contarán con un centro de interpretación del Cañón del Sil, los segundos con un aula da natureza. La cesión de uso de las antiguas propiedades de Unión Fenosa en los dos concellos permitirá recuperar ambas zonas. Galicia, fundamentalmente siglo XVIII XIX, tuvo unha gran incidencia as políticas hidráulicas no desenvolvemento social deste país, non? Mais alá de que temos que mellorar os sistemas de calidad de gestión de aguas en todos os órdenes en Galicia, non queremos olvidar o noso pasado. El de esta mañana es un primer paso dentro de un proyecto que contempla futuras y ambiciosas líneas de actuación. Eu creo que temos que ser máis ambiciosos e plantexar dende o goberno galego a búsqueda da recuperación dese patrimonio industrial que nos nosos ríos forma parte da nosa historia. Estamos poñendo en marcha unha maneira donde, recuperando o noso pasado, a nosa historia, ao mesmo tempo non vamos a ter un museo alí absolutamente paralizado, vamos a facer elementos de dinamización económica. Con él sentado a la mesa, la pregunta era inevitable: ¿qué hay de la futura subida de las tarifas eléctricas? Para Zapata, aunque impopular, la medida es absolutamente necesaria. Yo creo que es inevitable, es algo que tiene que ocurrir. Lo que pasa es que, hombre, habrá que, lógicamente, y esa es la función del gobierno, trasladar esas subidas de la manera más adecuada posible para que las economías, sobre todo en épocas en las que, bueno, todos sufrimos la desaceleración que la economía viene teniendo en los últimos tiempos, pues puedan soportar de una manera más o menos asumible.